Isto é Galego, unha produción de Quack FM de libre distribución realizada baixo a licenza Creative Commons. Como? Creative Commons. Ah, iso. En Infiltrados, descubrimos esas palabras tamén coñecidas como falsos amigos que semellan iguais ou case que, tanto en galego como en castelán, pero que non sempre comparten significado e, polo tanto, poden levarnos a cometer pequenos ou grandes erros. Vexamos algúns exemplos. Os infiltrados que desenmascararemos agora son desenrolar, recorrer e abonar. Comecemos por desenrolar. Esta é unha palabra perfectamente válida en galego, sempre que a entendamos como a acción de estirar aquilo que está enrolado. Porén, non pode empregarse no sentido de facer avanzar ou medrar algo, nin de expoñer unha idea ou tratar un tema amplamente, asimilando a palabra castelá desarrollar. Nestes casos, a palabra axeitada é desenvolver. Por exemplo, estou tratando de desenvolver o tema das palabras infiltradas, un tema que quizáis poda chegar a desenrolar, pero o certo é que é algo enredado. Outro clásico exemplo de infiltrado o atopamos na palabra recorrer. Se estamos a falar da acción de interpoñer un recurso nun asunto xudicial ou pedir axuda a unha persoa ou institución, será correcto utilizar o verbo recorrer. Pero se nos referimos á acción de facer un camiño ou distancia, entón recorreremos a palabra percorrer. Así, para recorrer até a última instancia xudicial, hai que percorrer un longo camiño, pois a xustiza é lenta, é cho que hai. Para rematar, temos outro bo exemplo de infiltrado na palabra abonar, que se pode usar en galego como sinónimo de inscribirse ou suscribir un abono a un determinado servizo, converténdose así en abonado ou abonada. Porén, se o que queremos expresar é a acción de facer un pagamento, a palabra que debemos utilizar é aboar, seno N. O máis probable é que se nos abonamos a un servizo teñamos que aboar un recibo todos os meses. Por certo, que tampouco é correcto utilizar abono como sinónimo de fertilizante. Nestes casos é preferible utilizar, pois iso, fertilizante. Con isto nos despedimos desexando que se abonen a esta súa sección Infiltrados, para que non terán que aboar ningún centimiño. Até a próxima, meus! Benvidos e benvidas ao Galegotrón, onde redeseñamos os teus esquemas mentais sobre como dicir as cousiñas desta vida. Esta filloa está moi rica. Eso es porque eres moi golosa. Qué exagerado. Me estás dicendo que non te gusta comer? E agora, en galego. Esta filloa está moi rica. Este freixo está recarayudo pros que sabemos. Eso es porque eres muy golosa. ¡Lame cuncas, papa brevas! ¡Qué exagerado! Bueno, falou o listo. ¿Me estás diciendo que no te gusta comer? ¿Vasme dicir que non papas como unha vaca no millo? Galegotrón, o espazo onde o que dice o que é, soan distinto, pero son o mesmo. A outra historia de Galicia. Os séculos escuros. Pero quen apagou a luz? E así, paseniño, chegamos á época das sombras e as tebras, o que se deu en chamar séculos escuros. Pero non eran escuros porque alguén se lle esquecera pagar a factura da luz. O que outros chamaron a doma e castración, ai, co que debe de doer iso. Foi coñecida como a época da degradación do galego e posterior substitución pola lingua de Castela. Todo comezou coa loita dinástica pola coroa de Castela.
Manoliño, que ponemos en Xoana Beltranesa contra Isabel la Católica? Ti ponlle nun que teño un presentimento. Non sei, non sei. Tamén che fixen caso cando de Pedro I contra Enrique de Trastámara e logo... Mais o presentimento de Manoliño era erróneo e Isabel la Católica fíxose con este pequeno recuncho que primeiro se chamou Galaecia e agora algúns chaman Galicia ou Galiza. Y Juana la Beltraneja me quería ganar con dobles parejas, teniendo yo escalera de color. Isabel la Católica acabó casando con Fernando II de Aragón. Así que imaginad vos a cantidad de terras que acabó posuindo. Amo y trepa. Así pues, Isabel la Católica colleu as chaves de Galicia y decidió hacer unas reformillas a nova casa. O parecer, no estaba muy contenta co que allí viu y pensó en hacerle unos pequeños arranzos. Pues me vas a poner gas natural, y el gotelé no, que rasca. Ah, y todo en pladur. Y ya que estamos, toda la nobleza y los curas, fuera. Y si quieres, se los mandas a Juana la Beltraneja por transporte urgente. Pues vais a ir que esto lleváis a ir por un pico, e iso que non lle estou metendo o IBE. Foi así, bueno, máis ou menos, como Isabel la Católica sustituíu a nobreza galega pola castelá, e os cregos galegos polos da súa propia terra. Pasou de falarse galego a seguir falándose galego. Mais o noso idioma foi relegado ao uso das xentes, posto que a nivel administrativo e eclesiástico, o noso falar foi derrocado en favor do castelán. Isabel la Católica quería acadar unha unidade lingüística entre todas as terras que posuía. Ai, Fernando, Fernando, lo que tendremos que declarar la hacienda por todas as tierras que poseemos. Ah, no, si somos nosotros los que mandamos. Mais, como sabedes, os galegos somos moi teimosos. E a cabezóns non hai quen nos gañe. E non houbo nin nobre nin crego que na nosa casa nos mandase falar castelán. Aínda que se produciron as típicas confusións lingüísticas. Ai, Manoliño, eu con tanto cambio non te sé moi bien que lengua falar. Foi por isto que o galego foi sobrevivindo ao longo dos anos, que se fixeron séculos, ata que alguén se lle deu por dicir que era iso de que o galego era menos que o castelán, e que era iso de que o galego era de pobres e o castelán de ricos. Así, un persoeiro chamado Frei Martín Sarmiento plantou a semente que logo outro regarían e verían florecer. Nada de que o galego é un idioma de pobres e parvos. Eu falo galego e teño che moita cultura de Dios. Pero nunca choveu que non escampara, e non hai sombra tal que toda a vida dure. E, ao final da cova, unha luz escintilante anunciaba o fin da escuridade. Mas esa é outra historia. Pois que alegría que viñeras de Madrid a pasar uns días a Galiza. Sí, además allí hace muchísimo calor. Tenemos una sequía terrible. Vaya, oh, tende seca. Que leria. Aquí non hai moitas secas, temos choivas abondo. E falando de chuvia, collo paraugas que imos ver a catedral. Xa rematarei máis tarde o capítulo de Isto como era que estou escribindo. Pero que dices de coger un paraguas? Acabo de mirar por la ventana e hace sol. Xa, pois mira agora. ¡Madre la que está cayendo! Pues sí, una chubascada como a Deus manda. Se ve ya que se abren las comportas do ceo y cae moitísima auga de súpeto. Vaya, eso no es una chubascada. Leva vento, es una treboada, es con tronos de todo. Con este tiempo será mejor no salir. Espera, parece que está parando. Claro que está parando. As chubascadas, ou chubascos, e as treboadas, ou trombas, son moi violentas, pero non duran moito. Veña, imos aló. Pero si sigue lloviendo. Abro paraugas e deixa de queixarte. Se agardas a que non chova, aquí non saes da casa na vida. Ademais, fíxate, esta choiva é distinta da outra. Sigue sendo lluvia. No, espera. Ahora non hai viento ni truenos. E la lluvia non é tan fuerte. É unha lluvia constante, pero suave. Exacto. É o famoso orballo. Por certo, sabes esas pinguiñas que aparecen por todas partes pola mañá, cando a noite foi fría e húmida? Sí, claro, el rocío. Iso, o recío. Pois aquí tamén lle chamamos orballo, ou resío, ou rosada. En Galicia encántanos poñerlle nomes ás cousas. Fíxate que de todos os núcleos de poboación de España, a metade están en Galicia. E sabes o bicho este, o vagalume? La luciérnaga. Iso.
Pois só para ese bichiño recolléronse na Galiza case 100 denominacións. Lucecube, Llado Caldo, Corcoño, Verme da Noite... De feito, as secas, as chubascadas, as treboadas e o orballo teñen moitísimos outros nomes, pero non quero liarte máis. Mira, ha parado de llover. Que bonito el arco iris detrás de la catedral. Como se dice en gallego? Arco da Vella, arco iris, contrasol... Vale, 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 déjalo ya, que no llegamos al botafumeiro. Oye, no sé si seré capaz de acordarme de todos esos nombres de lluvia. Malo será, oh. Ademais, cando empeza a chover, calquera galego di unha soa frase que resume a situación e inclúe todo tipo de choiva. En serio? ¿Cuál es esa frase? Sei que chove. Chámome Rebeca Máquina e ando á procura dunha perigosa sociedade secreta que pervirte a mente das persoas dende a alta idade media, os contadores de historias. Fomentan perigosos valores como a imaginación e o coñecemento, empregando para elo a ferramenta da lectura. Os poderes remotos elixíronme para atopalos, identificar a súa obra e destruíla. Estas son as miñas aventuras. Cantares, follas e letras. As miñas investigacións leváronme esta vez a Padrón, pequena localidade cercana a Santiago de Compostela, onde se situaba a casa museo dun natal Rosalía de Castro. Segundo Ira, esta contadora de historias fora unha auténtica revolucionaria. De feito, era considerada unha das nais da poesía moderna. Era unha das máis perigosas porque... Xunto cuns tales Eduardo Pondal e Curros Enríquez, foi unha das grandes impulsoras do rexurdimento galego. Se non tivese existido tal, non estaba eu metida nesta lea. Collín prestados os seus libros Cantares Gallegos e Follas Novas. Pareceume ver que a lingua que utilizaba era cambiante, pouco normativa. Pero lonxe de ser unha debilidade, Rosalía valérase das diferenzas dialectais do galego para enriquecer a súa obra. Conclusión. A forza dunha contadora de historias que a finais do século XIX se atrevera a escribir nunha lingua desprestixiada e, aínda así, lograra recoñecemento, acabou por vencerme de novo. Expediente arquivado. Ata aquí este novo capítulo de Isto é Galego. No próximo, máis e mellor. Bueno, se cadra. Como que se cadra? Se cadra, se cadra. Sempre din os galegos que somos indecisos, que non nos decidimos. Hombre, se cadra. É que depende. É de que vai depender? Pois é porque dices.